Boas. Pois nada, aquí estou, confinado na miña casa, intentando utilizar o mellor posible o meu tempo, intentando ser algo productivo, traballar, preparando proxectos, escribindo, montando, bueno, facendo o que se pode. Pasa que, bueno, non son grandes momentos para estar concentrado, ben polo menos custa de moito, así que, bueno, intento tampouco agobiarme e non poñerme unha presión absurda, así que fago o que podo. Nada, simplemente gustaríame desexarvos a todos moitísimo ánimo, moitísima forza e que o gallá saiamos reforzados como sociedade e consigamos darlle peso ás cousas importantes como a sanidade. E non sei, eu que teño son de familia de médicos, eu teño médicos farmacéuticos na miña familia próxima, teño xente do persoal sanitario, pois estoulles profundamente agradecidos a todos e oxalá os coidemos moitos para que poidan coidar de todos nós. Así que nada, unha aperta moi grande e que vai moi ben. Chao.